O Congreso de Socialización do Patrimonio no Rural regresa a Ourense nesta edición para visitar un territorio de fronteira, reserva da Biosfera da UNESCO, que se estende polos concellos de Muíños, Os Blancos, Calvos de Randín e Baltar. Organizado polo Grupo de Estudos de Arqueoloxía, Antigüidade e Territorio da UVigo, vaise desenvolver ao longo dunha semana, do 2 ao 8 de setembro. No Congreso presentaránse máis de 60 comunicacións procedentes de países como México, Colombia, Chile, Argentina, Guinea, Grecia, Alemaña, Portugal e España, realizadas por case que un centenar de investigadores en ámbitos como a arqueoloxía, a educación ou a antropoloxía. Pero son 150 persoas das que van a estar, 90 ponentes que van falar dos seus proxectos e 60 asistentes que agotaron todas as entradas dende fai tempo, dos cuales un 20% ven de Latinoamérica, un 50% ven do resto de España e parte de Portugal e un 30% son investigadores de aquí, de Galicia. E nada, dende a Diputación de Ourense sempre imos apostar pola cultura, sobre todo no rural, porque sin cultura no rural non hai nin reto demográfico, nin hai futuro. Queríamos facer unha proposta de congreso moi luminosa, non? Tratando o tema de esperanza, colocando a vida no centro e os valores que fan o noso rural único, pois a parte do arqueolóxico e cultural, que son os temas principais, pois esta cuestión da longevidade no rural ourensano hai vida, é a Okinawa europea, donde máis centenarios contamos, e queríamos resaltar eso desde unha forma de futuro. Tamén queren por a nota sobre os proxectos de resistencia e vida de xente nova no rural. Para abrir esas portas e para que poda entrar máis xente desos 150 inscritos, pois creamos paralelamente o programa Pedra, que é un programa de actividades culturais que todos os días, ao acabar as xornadas de debate, pois terán lugar de forma gratuita e aberta para cualquier asistente e sempre asociada a espacios patrimoniais como son o Oratorio Paleocristián de Os Blancos, a Ruta dos Dólmenes do Val dos Salas ou o Couto Misto.